Imos falar de cine en Radio Colleredo. Todos os martes abrimos as nosas crónicas cínicas e lles contamos o que opinamos de algunha produción, tanto de cine como de series de televisión. De eso se encarga quen máis sabe ao noso suizo destes menesteres, como é Fernando Sampedro. Imos falar con ele que nos faga recomendacións da semana, a ver que tal son en este martes. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días. Pois sí, e estamos ainda pagando a secuela en forma de trancazo, algo moi típico destas épocas. Creo que igual xa se me nota na voz, está un pouco ronca demais, non? Pero bueno, este tipo de cousas tamén otorgan carisma, non? Otorgan puntos de carisma. Pois co tempo que parece vai vir esta semana con choivas, pois, home, non con frío, pero tampouco vai a sudar, Non, xa. Pero bueno, en fin, hai que estar as duras e as maduras, que carai. Bueno, pois sí. Te vamos a facer falar pouco, polo menos baixiño, para que non teñas que esforzar as cordas vocais. Non fai falla. Aparte, mira, si que cando un está enfermo, así medio gripado, e ten que quedar na casa, pois que millor que poñer unha película, unha serie, para disfrutar tamén da arte en soledade ou en compañía, pero dunha actividade relaxada. Pois sí, señor, que mellor que cando estamos así pachuchos, pois ver unha película. Por certo, dicías que estás gripado. Estás gripado ou estás griposo? A ver, explícame, porque non é o mismo, a ver, depende como entendas os termos, Bueno, non vamos a entrar, por se acaso. Non vamos a entrar. Eu che diría que máis ben gripado, Bueno, vale. Pois vamos a deixalo aí. E que recomendacións podemos facer esta semana? Películas, series, que hai por aí? Bueno, de momento temos aí un par de películas diferentes en concepto, en presentación, pero non tan diferentes en resultados finais. A ver, no caso de unha ou de outra, podemos decir que son dúas decepcións. Home, pois igual por unha parte sí, pero tamén teñen os seus puntos positivos, tanto unha como outra. Imos empezar pola menos coñecida, pola que me gustou menos, pero bueno, para ubicarnos, a ver se sona tanto a ti como aos nosos ointes, unha película que está pasando moi desapercibida por España, pese a ter unha parella de protagonistas de primeirísimo nivel, non? Como son Colin Farrell e Margot Robbie, sempre estupenda Margot Robbie. Xa sei que película dis, xa sei. Sí, un viaje atrevido e maravilloso, se llama a película. E bueno, mira, o primeiro que me chamou a atención aí é que estamos ante, en apariencia, o pouco de empezar, pois empezas a vela e dis, carai, esta parece unha comedia romántica como as de antes, non? Como as dos 80, bueno, máis ben as dos 90, non? Así con un puntillo máis culto, podemos decir, máis intelectualoide. E bueno, pois, na súa primeira mitade vanse cumplindo pois os clichés da comedia romántica, non? Que é outro xénero que está en desuso, non? Por lo menos neste século. A ver, evidentemente non estamos falando das comedias románticas dos anos 50, 60, non? Que foi a súa mellor época, nada que ver, unha nos seus tempos. Pero esta película, no seu primeiro tramo, intenta recuperar un pouco ese espírito, non? De dos descoñecidos que se encontran por nunha boda, cada un desencantado da vida e do amor por diferentes persoais, razóns, que polos opuestos que se acaban atraindo, non? Bueno, a ver, a química, por suposto, o máis importante é a química que pode haber entre a parella protagonista. E non estamos falando de Spencer Tracy, claro. Pero a química entre Farrell e Robbie fai augas en algúns momentos. Ele está demasiado meditabundo,
ela parece que por momentos non se acaba de creer o papel, non, nin ela misma se ve dicindo esas frases de guión que se pretenden trascendentes, pero que en realidade son absurdas en ocasións. O guionista, a hora dos diálogos, bueno, non fixo o mellor traballo da súa vida, está claro. A ver, ten os seus puntos positivos. A película é entretida. Podes perder o interés porque vai resultando todo francamente previsible, non? Ten un toque fantástico, así como de pretendido realismo mágico, bueno, que simplemente pois é unha excusa, un adorno para darlle fluidez á historia, non? Pois por outra parte non a necesitaba, pero bueno, tamén aporta ese toque de fantástico, pois aporta un pouco de diversión, non? A película, un pouco de ensoñación. O que pasa é que o director Kogonada, americano, pero de ascendencia nipona, firma simplemente co seu apellido, supoño que é apellido, Kogonada, é a súa terceira película, non vin as dúas anteriores, pois, bueno, quere abarcar tantas cousas que xa o decía o refrán, non? Que moito abarca, pouco aprende. Entón, pois, por momentos se lle vai das mãos. E eso, unido ao que xa acabo de comentar de certos diálogos un pouco, debo decir, intrascendentes, pero non, un pouco tontunos, non? Moi de chichinabo, moi infantiloides, dito de outra maneira. Pois, vas sumando unha cousiña, outra cousiña, e acaban por lastrar un pouco a película que, por outra parte, dura casi 2 horas, e igual, pois, 20 ou 25 minutiños menos non lle viñan mal, tampouco, para non facerse reiterativa. Bueno, a ver, é un placer sempre ver a Margot Robbie, está claro, faga o que faga, Colin Farrell intentando ser algo que non é, pero non o fai mal, non o fai mal. O que pasa é que, claro, non te identificas co personaxe, non cae especialmente simpático, sin caer mal tampouco. Quizá eu, de ser o responsable da película, non elexiría nunca a Colin Farrell para unha película destas características, nunca. He visto, igual a Margot Robbie tampouco. Así que, o millor, que recupera ese xénero da comedia romántica adaptada aos tempos que corren, está claro, que bueno, que pode gustar a película, é unha película amable, totalmente intrascendente, claro que sí, pero amable, máis ou menos entretida, e bueno, pues que para, non sei, un domingo pola tarde, despois de comer, mentras toqueas ou durme la sesta directamente, che pode valer. Un estreno TV, máis ou menos, non? Sí, a ver, non ten factura de telefilme tampouco, notase que hai presuposto, non? E bueno, polo tipo pola estrutura narrativa e polos planos e tal, se nota que non é un telefilme. Está feita con vocación de lucir nas salas, non? Pero bueno, sí, argumentalmente, bueno, pero eso se lle pode aplicar a calquer argumento de comedia romántica, non? Calquer argumento é susceptible de ser un telefilme. O que pasa é que ese argumento de comedia romántica sexa máis ou menos previsible, non che o mismo que a historia, esa mesma historia xa conte, pois, Howard Hawks, ou Ernst Lubitsch, que xa conte Douglas Sirk, con un certo tono melodramático, ou que xa conte aquí o señor Kogonada no ano 2025. Como é? Todo ou nada? Como é? Kogonada. Creo que é Kogonada ou Cagonada. É que Cagonada sona peor, Sí, a verdade é que sí. Bueno, pois a primeira recomendación do día, tento de volver as comedias románticas que non son as que precisamente gustan máis hoxe o público, pero bueno, o público actual. Non precisamente, pero bueno. No, é un xénero pois como o western, totalmente en desuso.
Bueno, se hai westerns eu sempre os miro con máis ganas que unha comedia romántica. De hoxe, as de hoxe, non as clásicas. Non, xa. E bueno, pois é que falando de western, precisamente, pois temos outra película desta semana, pois un western ou pretendidamente western moderno. Bueno, moita expectación, moitas ganas, tiña eu, de ver a nova película de Ari Aster, director pois admirado, pois sobre todo por Hereditary, logo Midsommar, a terceira película foi Bo, Ten Medo, bueno, un mamotreto de 3 horas con Joaquin Phoenix, que bueno, me costou vela, pero ao final, cando vin, entrei nela, acabou gustándome, sin volverme tolo, E agora, pois, chegaba a súa cuarta película, a vendían como a máis accesible para o gran público, repetindo Joaquin Phoenix, ao fronte do reparto, con unha némesis personalizada no outro protagonista, Pedro Pascal. Cantas películas levamos este ano con Pedro Pascal? Xa sabía. Home, é que xa se está facendo un pouco cansino. É que mira, eu xa non vexo o personaxe, xa sempre vexo a Pedro Pascal. Pero eso está a pasar, fíxate, bueno, pasou dende hai moitos anos, dende que empezou Robert De Niro a amasar pasta. Robert De Niro está en todos os lugares e agora empeza a facer películas, agora que xa vai maior, películas máis intranscendentes, pero es que están todos os sitios. Ele e Samuel Jackson non fan máis que aparecer. Bueno, Samuel Jackson tamén xa tuvo momentos máis prolíficos, Agora se esparce un pouco máis. Mira, son Samuel Jackson, Robert De Niro, como se chama, Morgan Freeman, están en todos os lados. Bueno, Mel Gibson tamén, claro. Xa non falo de Nicolas Cage, que ese caso aparte. Si, xogan noutra liga. Xogan noutra liga peor. Non sabemos se na Champions ou na regional preferente, pero... Más ben terceira federación, máis ben. Cual equipo filial, non? Claro, cuidado, o digo con todo o cariño que lle teño, pero é a realidade, é dicir... moito traballo, pero producións moito menores de mal elexidas ou elexidas á forza. E tamén nos últimos tempos, antes de a súa forzosa retirada obligatoria, pois Bruce Willis tamén deixou unha retaíra de películas nos seus últimos anos en activo a morde de 5 ou 6 por ano, Pero aí sabemos claramente que era porque estaba aforrando, porque sabía que tiña o problema de saúde e estaba, digamos, aforrando para os momentos malos que lle chegan, para as vacas flacas, non? Pero bueno... No, sí, aparte xa sabemos como é a sanidade norteamericana. Efectivamente, bueno. En todo caso, que conclusión sacas deste Eddington, que así se chama a película? Pois sí, é o nome do condado onde se desenrolan os acontecementos que nos narra esta cuarta película de Ari Aster, pero claro, seguindo con Pedro Pascal, é que eu non diferencio aquí o personaje de Eddington desta película, que interpreta o alcalde do pobo, que pretende ser reelegido, non? Está en plena campaña, e nesa campaña pola reelección pois vai encontrar un rival no seu veciño, pero non amigo, o xerif do pueblo, xerif tranquilo, home reposado, cabal, en apariencia, interpretado pois polo actor fetiche de Ari Aster, bueno, que se está convertindo no actor fetiche de Ari Aster tamén, porque Joaquin Phoenix repetindo o protagonismo despois de esa monumental Bot is Afraid, Bot ten medo, que foi a anterior película do director. No, bueno, pois nesa vila, así un pouco con aspecto de western crepuscular, bueno, por decirlo de alguna maneira, pois Aster nos conta a historia desta rivalidade, con un telón de fondo que, bueno, é bastante importante o contexto no que se desenrola os acontecementos que nos narra o film en plena pandemia, en pleno confinamento do COVID-19, non? Sempre ainda con mascarillas, pois o xerif é o típico que non é nada alarmista, de feito que só pon a mascarilla cando lle obligan, o seu rival, Pedro Pascal, o alcalde que aspira a ser reelecto, pois é todo o contrario. Bueno, esa loita polo poder da vila, non?
por un momento parece ser o leitmotiv principal da película, pero enseguida descubrimos que non. Ari Aster tamén, pois un pouco o que decía da comedia romántica, da que acabamos de falar, de Colin Farrell e Margot Robbie, pois Ari Aster, neste caso, intenta tamén abarcar demasiadas cousas, o sea, facer unha crítica sobre a pandemia, porque sin que se molle demasiado, si vai deixando pinceladiñas do que el opina de toda esa época, non? Certo tono conspiranoico, bueno, sin cargar as tintas, pero lendo un pouquiño entre líneas e fixándose, nos queda claro o que pensa Ari Aster de todo eso. Bueno, por un lado esa contextualización, por outro lado a rivalidade persoal, os conflitos familiares de cada un. Bueno, ten tamén eso, un pouquiño de culebrón, nos presenta... Na descripción de personaxes, Aster é un mestre, non? E, bueno, pues aquí unha vez máis o demostra. O que pasa é que, tamén, o que decía da película anterior, entre que intenta abarcar demasiadas cousas, cambiando o tono, pues igual cada, máis ou menos, cada 20 minutos de película, acaba por dispersarte, e tamén unha duración, ao meu modo de ver, excesiva. Si Bota en medo eran 3 horas, que poden impresionar nun principio, unha vez que entras nela, a disfrutas e non se te fai larga. Pero esta Eddington, a mí son 2 horas e media, bueno, igual media horiña larga se lle podía haber acortado para non caer en reiteracións que non son necesarias. Que acaban por lastrar o ritmo interno da película, sobre todo na súa segunda mitade, na que, bueno, nos podemos acordar de outras películas, de outros momentos, non sei se, me imagino que de maneira consciente Ari Aster o fixo, pero aí podemos encontrar referencias máis ou menos disimuladas niños para os moi cafeteros, para os moi cínicos, cinéfilos, pois a Río Bravo, por exemplo, a Solo ante el peligro, incluso eu igual xa estou pecando de freak, pero a min tamén me recorda a The Mexican, de Gore Verbinski. Falo de momentos puntuales, de escenas, de secuencias que ten a película. A Un día de furia, por suposto. Bueno, pois, igual vos estades preguntando, pero a ver, de que vai a película en realidade? Bueno, pues a película vai en realidade, o seu argumento é a rivalidade entre o xerif e o alcalde por obter o posto de un por ser reelecto e o xerif por ser electo, ofrecendo pues unha alternativa a rexir esa pequena vila de Eddington. Bueno, pero a cousa pues, desembocará en traxedia. E hasta aí podo ler, non? Bueno, quizá unha película, en conclusión, unha película que promete máis do que realmente dá, e bueno, e por suposto, todo o imprescindible contexto do confinamento do COVID-19, que é importante. E como outro personaxe máis, non? Casi, non? Sí, tranquilamente. Entón, bueno, non é unha mala película, por suposto que non, pero a min acabou por deixarme un pouco frío, non? Ben, ata certo punto, quizá é porque levaba as expectativas moi altas, si Mapose, non sei quen a dirixe, empezou a vela, pois igual subiría un puntiño máis, pero bueno, sin ser unha mala película, si non é accesible, aínda que sexa a máis accesible, valga a redundancia, para o gran público, non? Bueno, este non é o Ari Aster que eu esperaba ver. Non está mal, pero espero que retome o camiño das súas dúas primeiras películas. Creo que donde mellor se desenvolve en ese terror interior, non? Psicolóxico, pero impactante que demostrou nas súas dúas primeiras películas, tanto en Hereditary, sobre todo, pues,
se sigue parecendo xunto con o remake de Suspiria, de ese insoportable director, porque esta é a única película que me gusta del, Luca Guadagnino, pero é que o remake de Suspiria me parece unha obra maestra impresionante, millor que a de Darío Argento. Suspiria e Hereditary, para min, son as dúas mellores películas de terror do que levamos de século. Que o tonto xa son 25 anos, un cuarto. Pois a verdade é que si, bueno, pois tenemos dúas recomendacións un pouquiño eso, pois Bueno, pero así de saborías, como diría outro, non? Sí, pero dúas películas interesantes, actuales, que calquer bo degustador de cine pois espera ver unha polo seu reparto e outra pois polo seu director e tamén polo seu reparto, evidentemente, que Pedro Pascal pois cada día ten máis fans, Joaquín Phoenix pois é unha superestrella, o sea que nese aspecto si nos teñimos o Star System, pois as dúas son realmente atractivas, non? Así que logo, pues, o resultado final, cada comensal opinará de maneira distinta, pero, a ver, a min, se me das a elegir, evidentemente, me quedo con Eddington, está claro. Pero, xa digo, pode ser porque eu tivera a expectativa moi alta, tiña o hype moi elevado co señor Ari Aster, e desta volta non me dou todo o que eu esperaba. Hoy estou vendo que aparecen, no, supoño que en papeles pequenos, Austin Butler, Emma Stone... Sí. Vaya sí. Reparto, non? Sí. Bueno, é unha constante, non? Na obra de Ari Aster. El tamén... Mira, poderá gustar ou non, pero é un director, por lo menos con personalidade propia. Con un mundo interior, como odio ese término, pero é que é verdade, con un mundo interior, además, rico e que sabe mostrar, o sabe expresar no seu cine, non? Bueno, logo che poderá gustar máis ou che poderá gustar menos. Aí xa entramos nas particularidades de cada un, que cada un baixamos as escaleiras como podemos, ou sabemos. Entón, xa digo, eu son fan, son admirador de Aster, pero, bueno, desde esta volta non lle saiu o plato cociñado tan ben como as anteriores. Bueno, pues... Pode pasar. E pode ser o mellor cociñeiro do mundo, pero un día non che sale ben os macarrós. Bueno, que lle vamos a hacer? E hai algunha recomendación esta semana que sí que te levantara realmente o ánimo ou non? Pois non especialmente. Bueno, sí hai unha recomendación, mira, pero non é particular, é xeral. Esta semana, entre de lunes a xoves, 3 ou 6, pois é a semana do cine. Aquí nas salas, nas multisalas que temos en Coruña, pois entradas desde 3,50 €, pois, mira, é unha boa oportunidade para botarlle unha ollada á carteleira, que seguro que, polo menos, pois, unha peliculiña que botarte o gaznate vas a encontrar. Mira, pois, aproveitando a coyuntura, pois, un par de veces, bueno, pois mira, me ahorro uns euriños e me vou ao cine esta semana, veña, imos celebrar a festa do cine. Porque se non intentamos ir as veces que poidamos as salas, de feito, eu non sei non me explico nin como siguen abertas. Realmente, hai algunha película que ti recomendarías esta semana? Porque eu vendo as carteleiras que hai, polo menos na Coruña, moita cousa non hai, Bueno, a verdade é que ainda non vi a carteleira, tiña pensado ir quizá hoxe, mañá, pero ainda non vi a carteleira, non sei por cal de cantarme, logo tamén como hai películas diferentes, pois non é o mesmo, sempre as máis taquilleiras en apariencia, pois están en todas as multisalas, pero logo pois as de nicho, as máis para minorías, pois igual unhas están en Espacio Coruña, outras no Palesco, outras no Marineda, bueno, xa está, porque non hai máis centros, creo. Non, moitos máis non hai. Hai moita sala, pero dentro de 3 ou 4 centros nada máis, non era como antes. Bueno, pois... No, a ver, estamos nunha época tamén que aquí non, pero en Estados Unidos estamos xa en plena campaña para os Óscar. Se están empezando a estrear ahora ao longo de novembro e sobre todo na primeira quincena de decembro, pois moitas películas que
que aspiran a obter algunha nominación aos Óscar. As compañías as deixan para esas datas, para que estén frescas na memoria dos votantes, non? O que os americanos chaman for your consideration. Sí, señor, é verdade, sí, señor. E bueno, pois veremos, verá, podemos especular, tirarnos horas especulando sobre o que quen triunfará e quen non. Simplemente, de momento, o único que podemos facer é desearlle, por lo menos pola miña parte, sin que sirva de precedente, a mellor das sortes a representante española, Sirat, que volvo a repetir desde aquí que me parece unha película do máis impresionante que eu vi nos últimos anos. Xa sei que ten moitos haters, moitos detractores, pero independentemente de que sexa española, que este dirixida por un galego, olvidadevos deso. É unha película que, a ver, pode non gustar, pode agobiar, pode aburrir. Bueno, a min realmente me impresionou, sobre todo nos dous plot twisters, nos dous xiros de guión que contén, que, bueno, nin son para todos os estómagos, sí son sorprendentes, e, bueno, é unha película, sobre todo, diferente. Cando xa levas visto miles de películas, home, pois que che ofrezcan algo diferente, que che sorprenda, pois é moi agradable, a verdade. Ainda que neste caso sexa o que os americanos chaman disgusting, non? Porque non é precisamente, a película non é nin moitísimo menos a alegría da horta. É unha película moi dura. Pero bueno, tamén a veces é conveniente que reflexionemos un pouco. A veces hai que meter o dedo na llaga, na ferida. Bueno, pois esta semana con estreas interesantes, ao mellor un pouco decepcionantes, pero que mellor a vostedes lles gustan, pois así facemos as nosas crónicas cínicas. E a semana que ven máis. Sí. Este programa creo que se caracteriza por non ser o típico programa happy todo, é que todas son moi bonitas. Todo bonito. Están moi ben. Non. Aquí, cando hai que levar a alguén aos altares, pois, hoxe mesmo, mira, seguir máis longe, falamos agora ao final, recordando Sirat, desexándolle a mellor das sortes, bueno, pois, si hai que cargarse, entre comillas, a Eddington ou a última de Pedro Almodóvar, ou eu que sei, a quen lle toque, pois non temos tampouco cortapisas en facelo. Simplemente decimos o que nos gusta e o que non. O queres comprar? Claro. Todo teu. Non estás de acordo? Sabémolo. E nos damos a opinión para que a xente pois poda tamén pasar un rato agradable, se poden acertar na súa elección. Fernando, falamos a semana que ven. Por suposto que sí. Unha aperta.